Aínda non hai un ano desta imaxe cando Jacobo Pérez asumiu o bastón de mando de Caldas, pero hoxe o socialista quixo facer o seu primeiro balance. Di que neste 2025 sentáronse as bases para seguir construindo a vila do futuro sen esquivar momentos complicados como a perda da aula de educación infantil no Colexio San Clemente ou o polémico estudo da variante de Caldas. Non nos puxemos de perfil, non nos agochamos, reclamámoslle. Cando hubo que reclamarlle a Xunta, reclamámoslle a Xunta, e cando hubo que reclamar ao Estado, reclamámoslle ao Estado, poñéndonos sempre na pel daqueles que perdían eses dereitos e que ian a perder, posiblemente, esa calidade de vida que, por outra parte, lle queremos dar. Destacou tamén fitos importantes como as xestións municipais para impulsar o novo centro de saúde. Estamos avanzando en poñer a disposición o antes posible a parcela, unha vez firmado o convenio, desbloqueamos tamén os expedientes, para poñer esa parcela a disposición da Consellería de Sanidade. Tamén o desenvolvemento dos polígonos do Pousadoiro e de Paradela Carracedo. Sobre este último, o Concello xa dispón do borrador do convenio con Zona Franca que fará posible o seu desenvolvemento a partir de 2026. Un proxecto moi ambicioso, estamos falando de 800.000 metros cuadrados, é un proxecto que, como dicía, vai favorecer ese asentamento veciñal, poboacional, tamén na nosa vila. En materia social, Pérez destaca o novo fogar do Maior. Que era algo que nós habíamos prometido, que tamén a xente levaba demandando moitísimos anos, hoxe é unha realidade. Puxo en valor tamén o impulso a servizos básicos en todo o Concello cunha rede de saneamento máis ampla ou a construción de Edar de Fieitoso. Tamén un reforzo do mantemento e a limpeza do rural e o centro urbano. Continuaremos este ano con ese mismo traballo, porque tanto uns como outros son traballos que no feedback, no cara a cara ca xente, que tamén estamos mantendo e incrementando, estamos notando que gusta e que era necesario. E tamén xa coa vista posta no 2026 comprométese a facerse con novos terreos na contorna da Tafona. Son os terreos que están próximos, que están dentro do propio casco urbano, por dicirlo de alguma maneira, que nos valdrán para moitísimas cousas. Pode ser para eventos culturais, sociais, para eventos deportivos, para aparcamento cando non haxe ningún deles. E tamén unha ponte peonil sobre o Umia entre o Paseo da Tafona e o Camiño Real. É outro proxecto que temos que desbloquear e que proxecto como tal terémolo xa en riba da mesa o ano que ven para poder pedir os permisos canto antes. Ademais, xa a volta do Nadal anuncia reunións coa veciñanza en todas as parroquias.